Balbino, rapaz da aldea un neno, un ninguén entre chuvias e friaxes, un ninguén con fome, con remendos, aturando mancaduras no coiro e no carrelo, tripando lama, sorralleiras croios, tripando esterco. Era Balbino, fillo de caseiros, que soñou andar no mundo, que o soñou desperto, aunque se vía coutado por ser pobre. Que era a única maestra, como era na escola daquele tempo. E logo, daquela, villádemos como era cosa que os rapaces iban na escola cando chovía, porque se non chovía tiñen que traballar na casa. Eu non, eu iba de toda maneira, pero para ir ganábame o dereito de ir á escola e depende ás 3 da mañá, sobre todo nos meses de calor, 3 da mañá ou ás 2 para traballar no agro, sementar o millo, este tipo de cosas que vos non tedes por que saber. Primeiro porque non é de ciudad, segundo porque ni siquiera o da aldea van agora ao campo tampouco as leiras. E logo, cando meu pai tiña esta feta de correos, eu camiñaba 8 kilómetros coa carteira ao longo para levar correspondencia e camiñaba outros 8 de volta para traela, a que houbera, non, que chegara para os veciños. Cavalo, nin coche, nin bici, non, camiñara 16 km cando entraba na escola. De maneira que era difícil, a escola era, o que aprendíamos era pouco, daquela había rezos na escola, había os castigos, non había moitos castigos. Eso sí, a maestra puñanos en fila e diciros que puxéramos os dedos así a ver quen tiña as uñas sucias. E o que tivera as uñas sucias daban con unha regla así na punta das uñas. Que non iba así meter, daquela non había ducha.